Desde o Bloque Nacionalista Galego demandamos que o Goberno Municipal de Abel Caballero faga público o plan de tráfico e de mobilidade que se vai despregar este Nadal na nosa cidade. Nestes días estamos a ver xa como se están a perimetrar algúns ámbitos para a instalación de ornamentos de Nadal, por exemplo, na contorna de García Barbón, pero seguimos sen coñecer que medidas concretas vai adoptar o Concello para evitar que un ano máis o modelo caprichoso de Abel Caballero converta o Nadal de Vigo nun calvario insoportável e inseguro marcado por un permanente caos circulatorio. Este ano, ademais, vemos con especial preocupación tamén a saturación que pode provocar un verdadeiro colapso nas inmediacións de Vialia, onde ao fluxo de visitas ao centro comercial ou ao uso da estación ferroviaria vais a engadir a instalación dun segundo mercado de Nadal na súa praza en superficie. Por iso, é imprescindível que o Goberno Municipal deseñe un verdadeiro plan que garanta o tránsito seguro tanto de vehículos como de peóns. Non abonda cun par de planos pintados ou con anuncios que nunca se acaban por concretar en nada. Hai que tomar medidas de verdade. Desde o BNG reiteramos a necesidade de reforzar de maneira significativa os efectivos tanto da Policía Local como de Protección Civil para garantirmos a seguridade, mas consideramos absolutamente vital un plan de transporte público que teña por obxectivo reducir a entrada de coches na nosa cidade, habilitando para iso lanzadeiras de bus e aparcamentos disuasorios, por exemplo, empregando a zona de aparcadoiro do IFEBI ou acordando o uso de parte do estacionamento do aeroporto e mesmo zonas do Porto de Vigo. Outras medidas que propoñemos, máis unha vez, é a de dar prioridade ao paso do transporte público, facilitando o acceso dos taxis e habilitando tamén o sistema de preferencia semafórica en favor dos autobuses para axilizar a súa circulación. Da mesma maneira, hai que asegurar que os corredores de emerxencia anunciados unha e outra vez por Abel Caballero sexan unha realidade material. Non podemos aceptar que un ano máis o deseño irracional do Nadal acabe demorando entre 15 e 20 minutos o tempo de resposta diante de situacións de emerxencia, un tempo que pode ser, literalmente, cuestión de vida ou de morte. É agora o momento de planificar e de tomar decisións que eviten que volvamos a padecer retencións insoportáveis ou a vivir escenas de inseguridade con vehículos aparcados e peóns invadindo túneles ou con ambulancias bloqueadas que non poden avanzar. A obsesión que raya case no patolóxico de Abel Caballero polas grandes masas de xente non pode poñer en ningún caso en risco a seguridade, a convivencia nin a habitabilidade da nosa cidade.